hoxe. Ei, pero que dis? Que así nos ver moitas sorpresas. Que? Eu non dixen nada diso, Enrique. Dixe que hoxe imos ver moitas sorpresas. A ver, ti miras a de xente que temos aquí. Nenos e nenas do todo o colexio acompañados polos...
Espacio, espacio. Ademais, agora vai sendo hora de ir a comer para recuperar forzas para a festa de Entroido pola tarde. Vale, entón temos que darlles